Fun a un recado pensando nun comentario de Abracadabra sobre a morte simbólica das persoas que pasan pola nosa vida, ou como eu falaba, non? Da nosa propia morte simbólica, cando, por exemplo, a persoa que éramos de par de alguén. E daquela, Abracadabra, vouche ler, sin vergonza, unha cousa que escribín eu no 2022, porque mo trouxeches á cabeza. Houbo un tempo, houbo un espazo, nel estábamos nós, ti e eu, bastaba. Quixen abrazar aquel tempo, aquel espazo e a ti. E cando reparei, non existías. Eras en min, mais nada eras. E o que nunca foi, non se perde. Doe perder a lembranza, de nada ou de todo, do que nunca existiu. Mais unha, ás veces, cre tanto nalgo que o fai existir. Existe na mente, no corazón, na alma ou en ninjures. Deixaches o tempo e o espazo e agora está cheo de min. Eu, comigo, en min. Nunca en ti, nunca túa, sempre miña, sempre eu. Morte simbólica. O que ti dis de provocar a morte simbólica da outra persoa é bonito, é doloroso e ten moito que ver coa finitude, cos loitos. A morte final, a última, é algo que podemos ter sempre presente. Porque morremos moitas veces ao longo da vida. Porque morren as nosas versións. Por exemplo, esa versión de min morreu. E eu fixen un loito por ela. Matáronme simbólicamente. Eu escribín iso, non? Esta persoa provocou a miña morte simbólica. E morrín.